O que realmente se celebra que é a noite máis longa do ano. Entón, sabedes o que facían os vosos avós, que non tiñan nin tele e tampouco había luz? Que facían para divertirse polas noites? Dar medo, pero tamén contaban contos de medo. Pois hoxe vamos a ver que artistas son estes nosos alumnos do cole Manuel Bermúdez Couso. Desde os máis pequenos hasta os máis maiores. Así que vamos a empezar polos nenos de 3 anos que nos fixeron un pedazo de conto aí en stop motion. Como se chama o título? Como se chama o conto? Uxía, como se chamou o conto? Relato sin título.